e na que a Xunta de Galicia non só quere crear, promover con dúas liñas de acción fundamentais, unha o control dos berta a bancos marisqueiros e zonas de baño. Digamos que partimos dun problema, que é a presión humana sobre o medio, que sempre, o que sucede tamén é que a nosa sensibilidade, a sensibilidade da cidadanía e a normativa de control a punto de cumplir a directiva europea en materia de depuración. Hai tanto, nun período moi curto de tempo, hubo que facer a topografía por a súa pluviometría. Vemos que hubo un grande avance en canto a depuración. Nas que vemos en verde son depuradoras Augas de Galicia dedica 1,8 millóns de euros cada unha no seu eido, pois un dos eu creo que é algo que é unha referencia para a mellora da situación.